feísmo, reciclaxe e reaproveitamento. Unha sociedade que históricamente, ata hai moi poucas décadas, viviu inmersa nunha economía de subsistencia, ten impreso no seu ADN a importancia do reaproveitamento. Nada é prescindible, porque a todo se lle pode encontrar un novo uso. E cando isto está tan interiorizado como está en Galicia, tirar é un concepto que non aparece no dicionario colectivo. Por esa razón, o feísmo podemos recoñecer nunha viñeta nunha fotografía ou nunha reportaxe televisiva. Ata nos fai graza de catarnos de que teñen razón, pero polo de agora, o metálico, a bañeira e a pota bella quedan. Por suposto, non se pode generalizar. Se tías dos que en algún momento se vai por a despexar o galpón, o fallado ou os armarios, nos non te imos xulgar cando volvas guardar esa chaqueta chea de bolas pero moi quente que non pos fai 15 anos esas tres roscas en parafusos que gardaches da última reforma na cociña ou eses 20 centímetros sobrantes de corda para tendal. Ben sabemos que iso non ten nada que ver co que estamos a falar aquí.